Mira, que está a ver Sinia, ¿qué? Que me están diciendo que teño que entrar aquí a interrumpir. ¿Qué tal? Estámonos vendo ahora mismo. Non sabía onde estabas. Home do momento, nominado a mellor actor, mellor videoclip, que se sinte? Nervios por partida doble, como se xestiona? Pois mira, pasou unha cousa. Pola mañán estaba un pouco nervioso porque ao final hoxe ven moita xente, ven gran parte do meu equipo de ferido, veñen os meus pais, ven o meu irmán, moita xente querida, entón estaba nervioso, non? Porque xa non é polas propias expectativas que eu poida ter, senón polas expectativas que tamén eles teñen, e entón sei que lles faría moita ilusión, ou incluso máis que a min. Pero logo pola tarde, mira, fastidiouseme a caldeira da auga quente. O traxe non chegou ata a última hora. Entón estaba tan de mala hostia que os nervios baixaron de golpe. Entón agora estou como tranquilo, con gañas de celebrar e o gallá pues, levar algo para casa, estaría moi ben. E tratei de disfrutar e de crear, compoñer un personaxe pues, que eu pretendía que fora de alguna forma memorable, co medo de como puidera recibir o público. Mira, que está a ver Sinia, ¿qué? Que me están diciendo que teño que entrar aquí a interrumpir. ¿Qué tal? Estámonos vendo ahora mismo. Non sabía onde estabas. Estaba dicindo que moi agradecido de facer de Castelao e xa todo o que pasou, o recoñecemento da peli, o que nos quiso o público, as cousas bonitas que nos dixeron, é o maior premio que podíamos levar. Sei que son atópico, pero é o certo. O sea, se gañamos, genial, porque é un premio dos compañeros, e se non temos o cariño de mira Alba que guapa, do público, que é o máis fermoso, que además gañamos o premio do público. Sí, jo, que guai. Bueno, foi unha viaxe, a verdade é que o día de hoxe así moi bonito, porque estamos todo o equipo, pechar que a peli siga o seu percorrido aí para toda a vida, non? Que é bonito tamén das películas, se quedan para sempre, e hoxe poder celebrar así con todo o equipo pois é unha chulada. Así que nada, todas as películas e filmes nomeados, e as que non, están fantásticos, así que a disfrutar. E se non, isto xa é un super agasallo. Contentos de que se debe aquí por primeira vez en Lugo, os mestre Mateo? Eu especialmente. Claro. Porque a verdade é que Lugo sempre parece que custa poñelo un poquinho no mapa, sabes, a veces estamos un pouco mal comunicados co resto do mundo de Galicia, entón traer os mestre aquí pareceme que é unha maneira de reivindicar a nosa cidade, darlle o espazo que merece, o gallá veñan outras moitas cousas. A min pareceme genial que descentralicemos incluso en Galicia, non? Ademais, académicos e académicas somos de todas partes de Galicia, é unha oportunidade tamén para dar a coñecer o audiovisual, a xente que traballamos aquí, e para ir tamén coñecendo outros espazos e outros lugares de Galicia. Parece unha chulada ir cambiando, e tamén como que de repente é diferente, faise distinto, así que nada, Lugo é unha maravilla, aquí estamos super contentos, e aquí con un lugués de pro, que vou dicir? Claro, el lujo de lujo.